Falta pouco para volver a ver esta imaxe. Viveiro volverá a ser a capital da música metal e rock do 11 ao 14 de xullo. Hoxendía Viveiro xa se converteu realmente no principal cabeza de cartel que ten o festival e tamén se, realmente está vinculado Viveiro co que o Resurrection Fest e non se podería entender o festival sin estar en Viveiro. Medra ano tras ano e convertese nun dos mellores escaparates que temos na provincia e sobre todo na Mariña Lucense. Bandas internacionais como Scorpions ou Ghost farán desfrutar os viveirenses e visitantes de máis de 30 países que se acheguen ao Resurrection Fest, pero, sen dúbida, un dos grupos máis esperados, X. É un dos artistas de rock máis famosos que hai a nivel mundial e que vai dar en Viveiro un dos seus últimos concertos de toda a súa historia. Por eso queremos remarcar que vai ser un concerto moi especial e que a banda pois, que ten preparadas moitas sorpresas para todos os asistentes. En total, o festival contará con 4 escenarios, un deles cunhas características técnicas moi concretas. O escenario que teremos este ano pois, é un dos máis grandes que hai en toda España e tamén é un dos poucos que resisten todo o peso de luces e de equipo técnico que trae un artista como Kiss. O espectáculo que van traer Kiss é dos máis grandes de todo o mundo, con un montón de pirotecnia, con plataformas, con elementos móviles. Pero ademais de música, o festival conta con outras actividades. Dentro do recinto do festival ofrecemos tamén un área de mercadillo e de restauración onde poden encontrar diversos moitos produtos diferentes do estilo do noso público. Tamén vai haber programación en varios sitios de Viveiro e o que intentamos é que Viveiro como localidade na súa totalidade pois esteña vinculada co festival de forma máis estreita posible. A Deputación de Lugo apoia este evento dende os seus inicios, sendo agora un dos principais motores económicos de Viveiro e da súa contorna. Esperamos que o festival xere un impacto socioeconómico na comarca que supere os 13 millóns de euros. Vale. Vai generar unhos postos de traballo directos e indirectos na comarca que vai superar os 2.000 postos de traballo. Eso pois supón un récord. Traballamos conxuntamente co Concello de Viveiro e cos organizadores para facer realidade unha nova edición. E o facemos cunha chega económica de 130.000 euros, convertendo a Deputación na principal institución colaboradora dentro da nosa aposta polo dinamizar a economía, o turismo e a vida nas vilas da nosa provincia. Tamén o Concello de Viveiro colabora coa cesión de espazos públicos, persoal e plans de actuación. Un festival, como decía David, 100% viveirense e que cada ano pois a cada gran éxito. Esta é a 13ª edición. Nunca me esquezo, sobre todo, pois, cando presentamos o festival xa de maneira oficial en os seus comenzos, non? Os comenzos que foron os comenzos complicados. Anímate a disfrutar do Resurrection Fest? Aínda estás a tempo de facerte cunha entrada.